tal? Como estades? Pois aquí Guadi Galego, que segundo Manolo son a madriña da vosa promoción de Baio. Veño a decirvos 4 cousas. Non son nin consellos, nin nada diso, nin unha chapa que vos poda dar calquera. A miña vinculación con Baio ven porque Manolo, sabedes que é moi amigo meu, estudiou comigo. Os dous posuímos un espírito de cooperatividade, de colaboración, de transmitir todos os valores que consideramos os máis importantes para a vida. O proxecto de Baio sempre me pareceu moi ilusionante. Cando fun aí sempre me sentí moi ben tratada e con moita química con todas e todos vos que falabades un galego espectacular e traballabades arreo polas cousas bonitas nas que creíades. A música creo que é unha das canles das emocións e o que vos pode probablemente esa memoria emocional trasladar a moitos sitios que esta etapa vos vai a ter marcada na vida, porque pasaríades momentos malos, pero tamén momentos moi bons, e as amizades do instituto moitas veces marcan para sempre. Espero que vos acompañen todas as cousas boas que aprendestes nestes anos e que vos quede tantas cousas por aprender que non vos dé unha vida inteira para seguir aprendendo. Ilusionades vos, que teñades toda a sorte do mundo, que nos vexamos nos concertos nas carballeiras, nos bares ou nas praias ou donde a vida nos permita. Nestes momentos de confinamento creo que non vos podo decir moito máis, que me encantaría estar hoxe aí con vos, pero que non puido ser. Entón, pois nada, que nos vemos moi pronto en calquer concerto ou en calquer lugar que vos queirades. Gracias. Boa tarde a todas e todos. Como dende vai 8 anos, aquí estamos un ano máis para celebrar este acto de licenciatura. De todos xeitos, este ano tedes o privilexio de ser o primeiro curso en 25 anos de historia do Instituto que o vai a facer de xeito virtual. Xa que sou o primeiro en falar, antes de nada quería felicitarvos polo que levades acadado, por chegar ao fin desta etapa educativa. Segundo BAC é un curso complicado, porque non só implica aprobar todas as materias que tedes, senón de superar as ABAO. Quen iba a decir isto hai 6 anos? Se botades a vista atrás, a chea de recordos que teredes, a chea de clases, a chea de contidos que aprendestes, o montón de traballos que vos mandamos facer, algún parte que se escapou tamén por aí, algunha bronca, pero bueno, de todos xeitos, eu sempre digo que hai que quedarse co positivo, con esos intercambios de clase que se prolongan máis do debido, con esas reunións na cafetería, con esas salidas, con esas excursión de cuarto de ESO, pero sobre todo co grupo que creastes e que fixestes. Se me permitides un breve consello, non desfagades o grupo, intentade mantelo, chamádevos, quedade, vedevos sempre que poidades. Como vos decía antes, segundo BAC é un curso complicado, porque ademais de todo o dito, tedes a presión de intentar acadar unha nota para poder entrar ou poder facer o que queirades. Este ano contastes coa inestimable colaboración do COVID-19 para poñérvolo todavía máis difícil. De todos xeitos, tamén vos digo unha cousa, despois de vervos negociar como negociades unha semana de exames, non penso que teñades ningún problema. E xa para despedirme, quería decirvos 2 cousas. Moitísimas gracias por aprender con vos, sorte e saúde. Ata sempre. Boas tardes e benvidos e benvidas á graduación do alumnado de segundo de bacharelato. Cando comecei o bacharelato só pensaba na viaxe de fin de curso, na graduación cos meus amigos e amigas e na incrível experiencia que guardaríamos no recordo, chea de anécdotas e de risos. Hoxe en día sigo pensando que deixo atrás unha experiencia incrível, aínda que se torcese un pouco na recta final. Hoxe todos os alumnos e alumnas de segundo de bacharelato podemos dar por rematada esta etapa.
aínda que volveremos a compartir sensacións cando rematemos a selectividade e cada un escolle o seu camiño. Desexo darlles grazas a todo o profesorado que nos axudou nel, uns máis que outros, por suposto. Mencionar os chistes, non todos os de Antonio, os vaciles ou intentos de Suso, os proxectos como Manolo, os Jade de Piva, as reflexións en voz alta de Lisa, acompañados dun me he ido e un sorriso, as frases feitas de Ana, as mañáns con Lola no xardín, ou as clases que tanto botamos de menos de educación física neste último ano. Sei que botarei de menos moitas cousas deste último curso, pero sen dúbida algunha o que máis extrañarei son as relacións e lazos que forxei con moitos dos meus compañeiros. Non nos esqueceremos de Martín, o soldado caído, nin de Ana María Rindo, nin de Diego ilustrándonos na economía e moitas veces na política. Non nos esqueceremos dos risos na cafetería cando A e B aparcaban a diferencia, letras ciencias, e nos uníamos por un obxectivo común, saber quen tiña feitos os deberes de inglés ou que composición de historias estudaran na outra clase. Terei de menos o coro de risas que facía Alex, Carlota e Uxía que provocaban que escacháramos a rir toda a clase. Botarei de menos a comparación que se facía entre todos os lugares e traba. Chamarlle cativas a Laura e Marina por non superar un 50. Que se nan de me seguisen todas as cancións que soaban nos vermús e que Laura sempre me acompañase na de Mátalas. As maravillosas explicacións de Marina, todo o que aprendín de baloncesto con Javi, e o descubrimento de Andrés como arquitecto, entre outras moitas cousas. A pesar de irmos en clases distintas, tanto ciencias como humanidades, somos unha gran familia, con sus máis e sus menos, pero unha gran familia. Foron moitas as festas e os aniversarios aos que acudimos en conxunto, e moitas nas que o pasamos genial. Ademais, somos o exemplo perfecto de non xurgues o libro pola súa coberta, pois moitos tiñamos prexuizos de como iba a ser a xente da nosa clase ou con quen nos íbamos levar ou con quen non. E, sin embargo, a vida demostrou que dá mil voltas e de pasar, porque pasamos de ser auténticos descoñecidos a ser prácticamente mellores amigos moitos de nós. Pola miña parte, na de ciencias, botarei de menos os bostezos de Edu dende a primeira hora da mañá ata a última, ou arte de Uxía para armar plans que ao final nos salvaban o cu a todos, a maravillosa libreta de Ana que ao final acabábase convertindo en apuntes para todo o mundo, a espontaneidade de Javi, a mochila de Roy que era a canasta da clase e tamén os velos da raposa que soaban na clase, que non imos decir que non facía. Tamén extrañarei moitas as clases de bioloxía polos simpáticos "Oye, non seas de Nutrio", de Nuria ou "Entra todo". Ademais, extrañarei moito cando no laboratorio desinfectábamos todo cun chisqueiro e con alcohol. Non foi falla que diga como acababa iso. As clases de Luchi na que desquiciábamos e non se cansaba de repetir "selectividade á volta de la esquina". E como dixo Cris, moitas e moitas anécdotas que quedarán entre nós. Pero eso sí, o campeonato dos petos na parede ganou no Ciencias. Sinto-me moi afortunada de chegar ata aquí con algúns dos meus compañeiros de toda a vida, pero tamén de toda a xente coa que forxei lazos novos ou coas que me unín aínda máis. De comezar e rematar o bacharelato neste centro, que garda segredos en moitos dos seus recunchos. Levo unha grande aprendizaxe e, sobre todo, un inconmensurable crecemento como alumna e como persoa. En definitiva, sois incribles. Moitas grazas a todos e moita sorte, rapaces. Ola, rapazada. Pois sí, chegou o momento da despedida dunha nova promoción do IES Maximino Romero de Lema de Baio. Sobra dicir que esta graduación é especial, polos motivos que todos sabedes. Agardo que non se sades coñecidos como a promoción do coronavirus, pero non por iso vai deixar de ser emotiva, aínda que nos besamos ao través dunha pantalla. Atrás queda unha etapa, nalgúns casos de 6 anos, que son os que pasastes algúns neste centro. E no meu caso, tamén especial, porque a moitos de vós coñecimos hai 6 cursos naquela titoría de primeiro da ESO, cando nos vimos as caras por primeira vez nunha aula. Logo, foron 2 anos de convivencia nos que pasamos xuntos moitas horas, porque eu, a máis de ser o vosso titor, era o profe de sociais, de lingua galega, de educación para a cidadanía. Imposible aburrirse con vós, en todos os sentidos. Pero para min tamén foi enriquecedor, como mestre e como persoa, porque creamos un vínculo que aínda hoxe segue, en algúns casos, como non quedastes fartos de min, seguistes a soportarme nas miñas aventuras teatrais, ás veces un pouco tolas,
pero sempre divertidas. Por todo iso, grazas a todas e a todos. E xa nada máis que pedistes brevidade, así que só desexarvos toda a sorte do mundo para as vosas novas andainas, sexa o que sexa que fagades, e que a partir de agora perdedesme como mestre, pero gañadesme como amigo para o que queirades ou precisedes. Apertas de corazón. No sé si pensar si eres el ángel que cuida mi camino. No sé si pensar si merezco todo este cariño que has visto en mí, que me regalas tu verdad y tu cielo, que en esta vida ya no quiero otros besos y cada día tú me das tu total. Quiero pensar, quiero sentirte siempre muy cercano. Y quiero pensar que eres la suerte que me arropa del frío, que has visto en mí, que me regalas tu verdad y tu cielo, que en esta vida ya no quiero otros besos y cada día tú me das tu total. Si no existes yo me muero, en mi cabeza había un sueño que se ha hecho realidad. Y quiero contarle al mundo entero que tu vida es lo que quiero y que tú eres mi mitad. Quiero morir si me tristeza en tu sonrisa de niña. Dependo de ti, si estás mal puede que nunca sonría. ¿Qué es lo que has visto tú en mí? Que me regalas tu verdad y tu cielo, que en esta vida ya no quiero otros besos y cada día tú me das tu total. Si no existes yo me muero, en mi cabeza había un sueño que se ha hecho realidad. Y quiero contarle al mundo entero que tu vida es lo que quiero y que tú eres mi mitad. Que tú eres la suerte de mi vida y voy a mirarte a morirme y a luchar, llenar de alegría, quererte aún más. Que tú eres la suerte de mi vida. Y pienso en el tiempo que llevábamos sin vernos, dos niños pequeños que lo sentían todo. Yo lo sigo sintiendo hoy por ti. Recuerdos que tengo, no entiendo que dejáramos de vernos, buscando en mil besos que no son nuestros besos. Deseo estar contigo hasta morir. Desesperándome, te buscaron mis sueños ahogándome. Volverá, seguro que volverá. Lo sigo sintiendo, te echo de menos, que acabe mi soledad.
quiero, mi niña, mi sueño, todo eso que no tengo y que sigo sintiendo hoy por ti. Incluso en mis sueños me invento y me creo que te tengo, que toco tu cuerpo y sé que eso no es cierto y que estoy acojonándome sin ti. Desesperándome, te buscaba en mis sueños ahogándome. Volverá, seguro que volverá. Me sigo sintiendo, te echo de menos, que acabe mi soledad. Volverá, juro que volverá. Ese amor verdadero de cuando era pequeño, seguro que volverá. Volverá. Ola a todas e a todos. Con motivo do acto da graduación telemática, convidáronme a que dixera unhas palabras como titora de segundo de bacharelato B. Para min foi un prazer compartir este curso con vos, darvos clase e ser a vosa titora. A maioría de vos non vos coñecía e atopeime e descubrín a un grupo de persoas cercanas, tolerantes, alegres, comprometidas, a un alumnado crítico, creativo, traballador, moi bons compañeiros, e cos que sintonicei dende o primeiro momento. Este foi un ano duro, difícil, complicado, con momentos tristes, pero tamén con moitos momentos alegres. E dadesvos conta de que todo esforzo, todo traballo ten a súa recompensa. Polo tanto, parabéns por chegar ata aquí. Tamén quería citar as vosas familias. Para eles tamén foron momentos duros, difíciles. Pero eles sempre estiveron, están, estarán aí, apoiándovos ao voso carón. A eles quería agradecerlles a colaboración mantida ao longo de todo o curso. Nuns meses ides a comezar unha nova etapa nas vosas vidas. Vai a ser unha época de cambios, de novas experiencias, de coñecer a xente nova. Deséxovos moitísima sorte. Disfrutade a tope. Aproveitade todas as oportunidades. Oxalá acadedes os vosos soños e, sobre todo, nunca vos desanimedes ante algunha pequeniña dificultade que vos poda ir aparecendo. O dito, foi un prazer compartir estes meses con vos, botareivos de menos, espero que sigamos en contacto. Moitísima sorte, que a merecedes. Un bico para todos. Ola a todas e a todos. Moitas gracias polo convite a vosa graduación. Parabéns por a iniciativa, a brillante idea que tivechedes para poñer isto en marcha, verá que parabéns. Para mí va a ser unha graduación especial porque moitos de vos que ahora estades distribuídos entre A e B, cando cheguei a Baio estabais en cuarto da ESO, fui unha vosa titora. A verdade que é moi gratificante agora veros que chegastes a segundo de BAC e ver todo o percorrido, ao voso crecemento e demais. Ha sido moi enriquecedor compartir con vos estes anos, o resto tamén, pero bueno, de un modo un poquinho especial a este grupiño de cuarto da ESO. É certo que estamos vivindo un momento de crise con esta pandemia, pero é certo, e a vista está, que é un momento para abrir novos camiños e va a ser un momento de novas oportunidades. Vos ides a comenzar os vosos camiños diferentes, diversos, van a ser todos moi enriquecedores. Se algo gustaríame decirvos é que saibades que o imposible só va a ser un pouquiño máis difícil, que loitedes
por eso no que creedes, que loitedes polas vosas ilusións. Mirade, dunha das persoas que máis aprendí eu na vida, decíame que para a vida pidas que o camiño este cheo de dificultades, que sea complicado, non vaya só fácil, porque todo eso vai enriquecervos. Vai enriquecervos como persoa, enriquecer os vosos valores, espero que moitos deses valores que hemos compartido no instituto sigan acompañando nos vosos camiños, o respecto, a igualdade, a diversidade e tantos outros, verdad? Entón, parabéns por chegar aquí, moita sorte para o futuro e moitas gracias por aprender cada día todo o que aprendín xunto a vos, e seguiré aprendendo porque os levo con moito recordo. Graciña. Agora vamos dar paso aos vídeos do pai de Uxía e da nai de Javi Santiago. Ola a todas e a todos. Este foi un curso atípico, pero non por iso imos deixar de celebrar un acto tan importante, a vosa graduación, o final dun tramo dun camiño que percorrechedes con éxito e que deseso siga con éxito para todas e todos vos. Agora celebrámolo telematicamente, pero cando todo isto remate, seguro que o faredes de forma presencial. Non é para menos. Parabéns en primeiro lugar para vos, protagonistas principais, que co esforzo e dedicación chegachedes ata aquí. Parabéns para as familias, que vos acompañamos e apoiamos. Sodes o noso orgullo. Parabéns para o profesorado, que vos guiou e orientou durante estes anos, desde infantil, primaria e agora secundaria. De seguro que moitos deles deixaron pegadas en vos. Desexo que sigades triunfando no voso camiño, que fagades aquilo que desexades e que consigades moitos éxitos e moita felicidade na vosa vida. Moita sorte e moita saúde. Boas tardes a todos e a todas. Son Andrés, pai de Uxía, representante do AMPA. Moitas gracias por invitarme á vosa graduación. Gracias tamén a todas as persoas que durante todos estes anos se esforzaron na vosa formación humana e académica. Como pais, sabemos que non é unha tarefa sinxela. Como pai, este é un momento de sensacións encontradas. Por un lado, de tristura, porque supón que colledes bo e marchedes da casa, e por outro, de satisfacción e orgullo de vervos convertidos en mulleres e homes de ben. Saídes a un mundo que semella moi complexo, pero crédeme, está cheo de oportunidades e xente maravillosa que vos espera. Sede sempre optimistas, non deixedes nunca de soñar e creer nas vosas posibilidades, e seguir sempre formándose, porque os coñecementos vamos a axudar a identificar as oportunidades e as persoas. Desde a AMPA tiñamos vos preparado unha festa hawaiana con fogos de artificio, etcétera, etcétera, etcétera. Pero bueno, dadas as circunstancias, tuvemos que cancelala para dixémoslle ao fogueteiro que non trouxera os fogos, tuvemos que devolver os pais, as saias de palla, as camisas con colorines e tal. Non vos preocupedes, volvede a ser optimistas, este é o país das festas, seguro que tendes oportunidades mil de organizar festas. Moitas gracias e sorte. Ola a todos e todas. Fin dunha etapa moi importante nas vosas vidas. Comeza outra de gran trascendencia para o voso futuro. Acordarvos dunha cousa que falábamos na aula. O esforzo, o traballo e a responsabilidade dan sempre éxito, levado sempre presente. Moitos parabéns, moitos ánimos e unha gran forza para poder afrontar un futuro incierto. E outra cousa, o recordo. Hoy non se fía, mañan sí. Aí sí, xa veremos. Parabéns a todos e todas e unha aperta moi grande. Sorte! Hola chicos, quiero daros la enhorabuena y felicitaros por esta graduación en este día tan especial para vosotros, que vale, sí, no es lo que esperabais,
que sí, que vale, que nacisteis con el Prestige y acabáis con esto del coronavirus, pero bueno, mirad el lado bueno, seguro que no os vais a olvidar de ello para nada y os vais a acordar toda vuestra vida. Yo personalmente quiero daros las gracias porque, bueno, ¿qué queréis decir vosotros? Gracias, ¿por qué? Pues porque sois un grupo fantástico, ¿vale? Yo la primera vez que llegué a Bayo nunca había acompañado a ningún alumno, a nadie de excursión, me lancé con vosotros sin conoceros y la experiencia fue fantástica. De hecho, yo creo que es gracias a ella que me he decidido seguir acompañando a otros alumnos en otras excursiones, porque dije, ¿qué puede salir mal? Este grupo fue un amor. Vale que alguno me la coló doblada, aunque sois tan buen niños que hasta después me las contabais, que no se puede olvidar ese paseo por la Termini con las dos mozas hermosísimas, una más que otra. Pero bueno, lo dicho, os deseo lo mejor. Muchos de vosotros aún mantenéis contacto conmigo y espero que siga siendo por muchos años, porque de verdad habéis llegado a mi corazón, ¿vale? Sois una promoción fantástica y espero de verdad que todos vuestros sueños os cumplan y que todo os vaya bien a pesar de este año así tan raro. Así que nada, pasarlo bien con la celebración virtual y a ver si con suerte más adelante podemos hacerla real y os voy a ver, que me encantaría poder estar ese día, compartir ese día con vosotros. Besote, chao. Hola. Bueno, moitas gracias por invitarme á vosa graduación virtual. Espero que vos atopedes todos moi ben. E nada, pola miña parte, dicirvos que eu gardo un maravilloso recordo das clases que compartín con vos o ano pasado. Recordo moitas veces os debates que facíamos nas clases, a actitude tan colaborativa e tan honesta que amosachedes conmigo. E nada, que vos estou moi agradecida e me acordo de todas e de todos vos. Bueno, desexarvos o mellor para esta nova etapa que comezades. Sei que seredes capaces de sacar o filósofo e a filósofa que levades dentro, porque a sociedade necesita moito espírito crítico e sei que vos o tedes. Así que nada, os meus mellores desexos para esta nova etapa e noraboa a todos e a todas por esta graduación. Unha aperta moi grande. Hola a todos chicos, ¿cómo estáis? ¿Qué tal? Pues nada, fíxome moitísima ilusión por recibir a mensaxe de Uxía e de Nair para poder estar aquí con vosco nun día tan especial para vos, aunque sexa de forma telemática. Sinto que teñades que vivir unha graduación pois así. Tamén sinto que teñades que vivir un segundo bacharelato que en si é complexo, pois pasando por unha situación tan inusual e tan complicada para todos. Pero se que o fixestes o estades facendo e o faredes genial, podes con eso e con moito máis. Nada, dirvos que me acordo moitísimo de vos, que vos boto de menos a todos e a cada un de vos. Fixestesme un curso, un pasado curso pois super doado, rime un montón con vos, pasei no genial, aprendí un montón de vos. Nada, eso desa miña clase favorita, recordades? Seguiridelo sento, vai ser difícil que alguén vos quite ese posto. Pois nada, decirvos tamén que vos desexo todo o mellor esta nova etapa que ides comezar, que algúns estabades desexando xa, que teñades moita sorte, que todos os vosos desexos se cumplan. E nada, que estou aquí para que necesitedes o meu correo, podedes escribirme cando que irades. Un beso enorme para todos e que vos vexo aquí por la Aracha. Moi grande. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. You see it when you close your eyes,
Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Staring at the ceiling in the dark, same old empty feeling in your heart. 'Cause love comes slow and it goes so fast. Will you see her when you fall asleep, but never to touch and never to keep? 'Cause you loved her too much and you dive too deep. Where you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Oh, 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 no. And you let her go. Oh, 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 no. Will you let her go? You only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. 'Cause you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Si hay dos adjetivos que describan a Nerea en el aula son tenacidad y discreción. Estoy segura de que llegarás allá donde te propongas, solo tienes que creértelo. Solo es cuestión de tiempo y no demasiado que pueda leer un paper tuyo en una revista científica de prestigio. Sigue así y lo conseguirás. Suerte. Eu soñei que falar de Alex, creo que é un rapaz namorado da natureza, dos animais, namorado de traba, e sobre todo unha palabra que eu describiría é sorna, porque é un rapaz que ten moita imaginación, moita creatividade, moito respeto, pero tamén di as cousas dunha maneira revirada, que ás veces é unha forma amable de chegar a dicir as cousas como é debido. Así que nada, moita sorte na vida, Alex, e que che vaya todo ben. Hola a todos, voy a hablar de 3 alumnos. Empiezo por Marina. Marina nos privó de sus bonitas facciones en un creativo vídeo publicado recientemente en la página del instituto. Sus ojos, muy inquietos, dejan ver la rapidez con la que comprende los conceptos. Conectada permanentemente en las sesiones, pero no muy amiga de ofrecer voluntariamente su opinión. Difícil que yo olvide su saber estar. Vamos con Marcos. Unas gafitas redondas quieren aminorar la nobleza y calidez de su mirada. No pueden. Se expresa oralmente con voz alta y clara. Le suelo decir que lea para todos. Me agrada mucho su tono de voz. De vez en cuando, pero solo de vez en cuando, solo de vez en cuando, alguna palabra no coincide con la que aparece en el texto. ¿No, Marcos? Me meto con él. Parece que da un bote en la silla. Y me responde, con paciencia, mucha y sentido del humor. Gracias, Marcos. Manuel Pose.
Escucha, observa, recoge, tranquilo, reflexivo, calma al hablar, calma al andar. Gran habilidad para relacionar las ideas. Se permite dar su opinión en las pruebas. Me encanta que me haga de vez en cuando ese regalo. Aún recuerdo aquel examen sobre cierto libro. Quise que se leyera en clase para que todos disfrutáramos con su buen hacer. Te veo feliz. Me alegra mucho. Gracias a todos. Esa rapaza sempre sonrinte na clase, que nunca molesta, sempre espailada, sempre voluntariosa. Ese vai ser o noso futuro, os das nosas mulleres seguramente. En primeiro lugar, parabéns a todo o alumnado de segundo de bacharelato e un saúdo para os compañeiros e para o equipo directivo que algo tivemos que ver. En especial, unha aperta moi grande para os meus queridos alumnos de segundo A, dos que levo moitos vos recordos. En particular, Carlota, non perdas ese sorriso, porque ten efectos moi positivos. Calmante, suavizante, sedante. Laura, enerxía pura. Enerxía tamén para falar, pero enerxía para axudar. Profe, queres isto? Profe, levo isto? E por último, quixera que para o ano poidéramos celebrar unha festa moi grande, todos xuntos. Grazas. Javi Fernández é un encanto de rapaz. Cada vez que te cruzas por aí, por moi farto que este de ti, sempre se dedica un sorriso e sempre ven falar contigo. Felicidades pola túa graduación moi merecida. Xía para min é unha serea activista, gusta o surf, é unha persoa moi creativa e ao mesmo tempo moi comprometida coa acción, é melómana, unha deportista. Bueno, para min é unha persoa que de verdade teño xa casi na lista de contactos de amizades, así que nada, Xía, que che vai moi ben na vida e seguro que vai ser un camiño de felicidade e activismo puro. Forza! Un afectuoso saludo sobre todo a mis alumnas de clásicas, a Melody, a Lara y a Alicia, ¿no? Que son unas chicas maravillosas, unas alumnas fantásticas, que me encantó conoceros y esa complicidad que teníamos, escuchando muchas veces música mientras traducíamos, y bueno, que tengáis mucha suerte en la selectividad y en la vida, que seáis muy felices, que cada uno escoja el camino que quiera y que le guste y que sea feliz, que es lo importante, que sois muy bonitas las tres, muy bonitas tanto por fuera como por dentro, que es lo importante, que me encantó daros clase, y bueno, Melody, te deseo lo mejor, un beso. Alicia, lo mismo, que eres muy dulce, y Lara, bueno, a ti te imagino estudiando idiomas o viajando. Un beso muy grande para las tres y mucha suerte. Cristina, unha alumna discreta, de pouco barullo, sempre unha cara amable e agradable. Carlota e Cristina, Cristina e Carlota, un combinado perfecto. Boas tardes e parabéns por este merecido acto de graduación que por ser virtual non é menos real. Con ganas e dedicación vais ter un futuro moi bo. Parabéns sobre todo para os meus afillados de graduación, para Marta e para Andrés. Marta vai ser unha gran psicóloga, unha gran criminóloga, o que lle veña en gana porque ten un don moi especial que é o don da empatía. E Andrés, con traballo de esforzo, tamén vai a ser un gran profesional, un profesional de altura. Bueno, a ver se mellora un pouquiño nos seus gustos musicales, pode pedirlle algo de consello a Melody. Vais estudiar moito, vais sacar moita sabedoría dos libros, pero lembrade que tamén hai que disfrutar da vida. Xa me entendedes. Bicos, apertas e moita sorte. Boa tarde, eu vou falar de Lucía Sánchez e de Leticia Caamaño. Son dúas rapazas que coñezo dende hai 2 anos, alumnas de francés, as dúas residentes en Anos, e a falta de máis información sobre elas recurrí na Wikipedia e atopei a seguinte información. Entón, Lucía Sánchez é boa compañeira, alegre, tranquila, amable, intelixente e un poquiño distraída, despreocupada. De Leticia podo dicir, según a Wikipedia, que é sincera, é atenta, é moi boa xente e un poquiño dormichona.
E ata aí. Ana, eres una guerrera en toda regla. Imprimes tu personalidad y seguridad por donde quiera que pasas. Eso sí, sin perder nunca el rumbo de tu meta. Has trabajado duro desde el primer día hasta el último, con tu carácter perfeccionista y tu ansia de superación. Sigue así y lograrás desarrollar tu actividad profesional donde te lo propongas. Mucha suerte. Dani Vázquez. Dani Vázquez é un neo de Cabana, algúns de vos igual ni non coñecedes. É o tío máis tranquilo do mundo. Un encanto, gaiteiro e candueiro. Que se me olvida a min de Dani. Ola rapaces, como xa sabedes, estades a piques de rematar unha etapa moi importante das vosas vidas, ademais de unha etapa moi entrañable, pola que seguramente pasastes por moitas emocións, unas boas, outras menos boas, outras máis divertidas, outras de máis estrés, pero o máis importante de todas elas, sabes que foi? Que as fustedes superando pasiño a pasiño con boa letra. Como xa sabedes, é habitual facer nestes casos un pequeno comentario de todos vos, pero como sodes tantos, houbo que repartirse, a min tocoume facelo de 4, así que imos alá. Anaír, que podemos decir de Anaír? Pois Anaír é unha persoa traballadora, responsable, positiva e que sempre se esforza en conseguir todo aquilo que se propone e que ao final acaba conseguindo. Darío e Edu, a vos meto no mesmo saco porque para min tedes algo en común, que é caerlle ben a xente desde o primeiro momento que vos coñece. Seguramente ten moito que ver esa forma de abordar as diferentes situacións de forma desconsiderada e ademais cun sorriso na cara. Javi, eres o último da lista, aínda que xa sabemos que non eres o primeiro da clase en canto a notas se refire, aínda que non entendo por qué, porque xa sabemos que capacidade te de sobra, pero seguramente ese conformismo pesa máis no teu caso. Sin embargo, tedes outras cualidades que destacan por enriba das túas notas académicas, entre elas o ser unha persoa sincera, de fiar, e que non dubida en deixar de lado o interés propio para axudar os demais. A pesar de todo, vale, prefiro non tratarvos de forma individual, senón máis como un colectivo, como unha comunidade, que realmente é o que sodes, na cal, pois, todos vos vades complementando e vos vades mellorando, aportando cada un de vos o que mellor sabe facer. Por iso, para min, foi un placer coñecervos, formar parte desta etapa tan importante para vos, da que me deixastes formar parte, vale? Espero que a partir de agora disfrutedes de todo o que vos queda ou vos depara o futuro e que o sigades facendo da mesma forma que estedes facendo hasta o momento. Un abrazo moi forte, rapaces. Xián é un ollo crítico, un rapaz que sempre ten un sorriso na boca, unha mirada moi intelixente, está sempre pensando no máis alá, mirando o que pode vir. Creo que é un grande amante dos animais, ten aí uns pastores alemáns ben xeitosos, pero o que máis me gusta de Xián é a súa honradez, é dicir, parece un paisano, que se dice paisano con letras mayúsculas. Nada, vai todo genial, ten un ollo fotográfico impresionante e para min foi un placer telo en imaxe son. Así que nada, vemos nos camiños do vento. Forza! Franqueza, tesón, dulzura, 3 adjetivos que me vienen a la cabeza al pensar en Paula en el aula. Ha sido un verdadero placer tenerte en mis clases. Con tu participación, tu capacidad de comunicación y tu interés constante durante el curso, me ha facilitado mucho la labor docente. Eso sí, mucho mejor en las distancias cortas. No dejes de perseguir tu sueño. Con tu esfuerzo lo conseguirás. ¡Suerte! Ramón María Ayer, Durán Loriga, Hipatia, Pitágoras, Gauss, pero primeiro na lista de grandes matemáticos vai ser o noso Jorge Rialfondo e, sobre todo, a mellor persoa. Hola, ¿qué tal? Espero que estés levando este tempo o mellor posible. Quería mandar este vídeo para darvos a noraboa a todas e todos, especialmente aos de segundo A, os de Letras e Humanidades, porque sempre escoito pola clase de Ciencias dicindo que os de Letras que non fan nada, que están sempre de risa. Gustaríame, pois, darlle a relevancia que van a ter eles no noso futuro e no voso futuro, porque son os que nos van a facer pensar, nos van a
facer que reclamemos ante calquer tipo de injustiza. Así que, nada, noraboa a todos e todas, e sobre todo, os de segundo A. Un abrazo. Marcos. Uxía. Marina. ¡Ya rubia! Laura. Alicia. Ana García. Paula. Javi. Carlota. ¡Es sacerdote! Xian. Tío. Clara. Jorge. ¡Eso, Jorge! Ninguén nos tiraba. Alex. Melody. ¡Qué buena para Nerea. Nerea! Javi Hernández. ¡Triunfador! Ana Negreira. ¡Vamos esa, Ana! Sofía. ¡Guapa! Edu. Giovanni. Dani. Noel Pose. De Andrés. A ver, rapazas e rapaces. Bueno, pois aquí estamos despois de 8 anos, esta é a 8ª graduación que se fai do IES Maximino Romero de Lema. Para min, a máis nerviosa, porque non sei se é porque teño unha cámara diante, porque non vos sinto tan cerca, pero certamente é unha promoción única, unha xente maravillosa que leva todo un ano loitando polos seus soños e que merece, cando menos, esta bonita homenaxe telemática e que, bueno, pois intentaremos facer un balance do que xa falaron todas as miñas compañeras e compañeiros, virtudes e máis virtudes. Eu creo que estás nunha etapa vital brutal para sementar enerxía, para sementar optimismo, e aínda así, nesta etapa de confinamento, fostedes quen de seguir avanzando na vosa aprendizaxe e, sobre todo, no que nos estades a ensinar no día a día, nesa forma de ver o mundo máis alá que nos mostra o camiño
para seguir sendo uns docentes que acompañen, que vos fagan sentir creativas e creativos e que, cando menos, deixemos unha pequena pegada na vosa impronta social de cara ao mundo que vos ven por diante. Un mundo cheo de ilusión, un mundo cheo de enerxía e un mundo cheo de retos. Así que, dito isto, eu penso que é o momento tamén de contarvos un pequeno segredo que algunhas de vos xa sabedes, e é que este ano o equipo directivo deixamos de traballar para deixar camiño a outras persoas que veñan con máis enerxía, con máis ideas, con moita forza e, como sería aquí, con moita xera. Foron 8 anos de verdade, de inmensa alegría. Eu lembro aquela graduación do primeiro ano no que Julia, a xefa de estudos daquela altura, me botaba a bronca por ir sin chaqueta e sin gravata. Hoxe, como estou na casa, bueno, está me gravando aí a miña filla Antía, pode estar un poquinho máis íntimo, pero eses recordos de que a xente intentaba facer o mellor posible para ter ao alumnado cómodo no noso centro. Esa viaxe, evidentemente, pasou por moitos proxectos, moitas ideas, moitos soños, como digo eu, ás veces hai que tolear para perseguir os soños, e a día de hoxe, despois de 8 anos, podo permitirme o luxo de agradecer públicamente ás miñas compañeiras e compañeiros que xa son familia de toda esta comunidade educativa. E cando digo comunidade educativa, digo extensible a todo o alumnado, as familias, persoal non docente, pero, se me permitides unha pequena licencia, agradecerlle á miña familia, ao meu mestre Ricardo, ao meu mestre Tino e ao meu irmão José. Realmente, como equipo directivo, pasamos por moitas fases bonitas, pero tamén algunha máis dura, e que realmente aí é cando sabes que tes irmáns de sangue e tamén irmáns de lei. Con isto digo todo, quero dicir, a familia da comunidade educativa precisa deses lazos, dese urdime para poder xerar esa enerxía que fai falta para mover e cambiar o mundo. Lembranzas, pois todas, foliadas, discos, viaxes, maravilla, é dicir, todo o meu corazón fica aquí en Baio. De feito, na miña axenda telefónica, eu nací en Burela, como ben sabedes, pero Baio é a segunda letra que está aí e xa ten máis números de Baio que de Burela. Para min sempre será a miña casa, se me permitides, virei todos os anos a visitarvos e realmente deixo aquí parte da miña vida, parte das miñas horas de ilusións. Non roubo máis, simplemente era unha despedida dentro do que é esta graduación e pasemos xa, por fin, a falar do alumnado outra vez, para dicir que cando vemos estas nenas e estes nenos que se convirten en mulleres e homes, como é o caso de hoxe, loitando por estar cada día máis formadas, cada día máis formados, máis integradas nunha sociedade que camiña a pasos axigantados de cara a novos retos, o único que podo sentir é orgullo. De verdade, estou orgulloso de tervos coñecido, orgulloso de ser o voso mestre, orgulloso de ser o voso alumno e orgulloso de ser xa, coa boca grande a día de hoxe, o voso amigo. Agardo que nos camiños do vento nos sigamos vendo, tendes todas e todos o meu teléfono móvil para poder chamar a hora que queirades, e nada, é dicir, Vidas é un letreiro que aparece ali no meu centro, no meu despacho, que foi unha foto que sacamos cando foi o 10º aniversario do Prestige, na praia de Soesto, e eu todos os días, cando tiña un mal día polo que fora, mirabas para o fronte e vías a bravura do mar de Soesto e as letras formadas por alumnas e alumnos de todo o país, con paraugas de cores, de 1000 cores, formando a palabra Vidas. Pois iso que somos vidas, somos xente, somos comunidade, así que non me podía despedir de outra maneira que non fose regueifando, non? Se me permitides, a ver se non me emociono, quero dicirvos que ata sempre, que aquí tedes un amigo para o que precisedes, así que vai por vos. Vou vos dar a despedida con toda a forza e o alento, que viva a xente de Baio, viva a xente de talento, forza e viva Baio.
aprender. Tempo foi, tempo é. Xente sempre avante, xente que respeta a xente. Xente feminista, xente activista, xente ecologista, xente. Xente creativa, xente constructiva, xente o son da vida, xente. Xente solidaria, xente moi formada, xente o son da xente, xente. Xente que combate, xente sempre avante, xente que respeta a xente. Xente feminista, xente activista, xente ecologista, xente. La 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 xente creativa, xente constructiva, xente o son da vida, xente. Xente solidaria, xente moi formada, xente o son da xente, xente. Xente resistente, xente resiliente, xente ben valente, xente o son da xente. Cuando?